Un mozo da Pobra resultou ferido nunha asila por un arpón. Ao parecer, o arpón disparouse de maneira accidental, incrustándose 5 centímetros a frecha na asila do mozo. Un mergullador resultou ferido na praia de Celeiráns, na parroquia ribeirense de Aguiño. Ao parecer, o mozo de 20 anos de idade que responde ás iniciais SSP resultou ferido cun arpón que manipulaba o seu irmá. O suceso producíase sobre as 6:20 da tarde cando ambos mozos remataban unha xornada de pesca submarina. Por causas que se descoñecen, o arpón disparouse accidentalmente, ferindo a un dos irmáns na asila. Un particular alertaba ao 112 para pedir axuda sobre as 6:20. O persoal do 112 informou de inmediato a urxencias médicas. Debido á importancia das lesións, os técnicos sanitarios mobilizaron o helicóptero medicalizado con base en Santiago, que tomou terra no lugar. Dende o 112 tamén se solicitou a colaboración dos bombeiros de Ribeira e efectivos de emerxencia municipais. Os bombeiros encargáronse de cortar o arpón no mesmo areal para deter a hemorraxia. O mozo foi trasladado despois a un hospital onde se recupera das feridas.